Moi boas, xente, que tal? Como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa 65. Se todo vai ben, isto se está emitindo finales de abril, 30 de abril, cunha repetidora, ademais cunha repetidora que volve menos dun ano despois de cando falamos. Estamos repasando a conversa así un pouco por riba antes de empezar a gravar esta. E falábamos aí de disco, de que tiñan ganas de sacar disco, de un traballo máis completo. E, joder, non pasou ningún ano e xa nos está aquí presentando un EP. Así que, xente, vou calar xa a boca, vamos a poñer xa en pantalla, porque hoxe volve pola canle a Aldara. Que tal, como estamos? Moi ben, moi boas, que tal? Bueno, Moi guai, eu encantada de estar aquí e de ser repetidora, claro, fixes que queigas. íache preguntar se é a primeira vez que eres repetidora ou algunha vez Sí, na túa época escolar se repetiu algún curso ou é a primeira vez? é a primeira vez. Bueno, ben, eso está ben. Sí, eso está ben. Que Eh, todo di- sea repetir así. Dicía eu que eso, que estaba escuitando a conversa, falabas do disco, de que tiñas ganas de poder presentar unha cousiña aí máis elaborada no sentido de ter un conxunto e tal, e chegas agora presentando o EP. Imagino que moi ilusionada e con moitas ganas de que o público o poida estar disfrutando xa, poida escoitar e xa sentíndote un pasiño máis. Xa eras artista, pero xa sentíndote un pouquiño máis, non? Como falábamos daquelas. Sí, tal cual. O sea, ao final, este proceso de ir sacando singles sí que é moi divertido, pero a min gustame moitísimo o tema de álbums, de EPs, de cousas conceptuais. Tampouco ten por que ser unha cousa hiper, un concepto super raro. O sea, o meu ao final fluiu porque é contar a miña vida. Entón o que estou contando é unha etapa. E tiña moitísimas ganas de poder facer algo así un pouco máis elaborado, con todo o traballo detrás que hai a nivel branding, non só sonoro. Creo que está moi logrado. É que claro, que vou decir é como parir. Mira, se alguén está chegando aquí non te coñece, como dicíamos, esa conversa que a poden ver na canle tanto en YouTube como en Spotify, que aí é onde falamos un pouco de como chegou a Aldar a este punto ou a iniciar a súa carreira musical, que aí teñen xa máis cousiñas, non vamos lóxicamente, como te dicía fora de grabación, a repetir esas cousas, pero claro, daquela falábamos do que era Aldara dende pequeniña ata chegar ese momento. E eu creo que me contes agora como foron todos estes meses, porque non vai ningún ano, pero claro, se xa é intensa a vida dun artista sacando únicamente unha canción, dúas cancións, moi aleatoriamente ou cando se pode, dándolle forma a todo isto, dándolle forma a cousiñas, como foron estes meses como os viviches? Pois foron meses de traballo, pero foron bons meses. Quero dicir, estou contenta, tanto a nivel artístico como a nivel personal. O sea, foi eso, foi fluindo todo. O sea, ao final, eu cada vez que me sentaba a compoñer, falaba de min, de cousas que me iban pasando, aínda que despois lle deamos ese toque un pouco máis fantasioso. E claro, sentábame a escribir e sempre me pedía ao corpo facer máis ou menos todo partindo dunha liña. E dixen, claro, ao final, se xunto todo isto, todo ten un sentido. Xa levaba, bueno, xa che dixera daquela, Mm. levaba xa un tempo pensando en facer algo un pouco máis elaborado e dixen, bueno, creo que esta é a oportunidade. Non é nada forzado, creo que vai sair solo, polo seu propio pé, así que así é como me gustan a min as cousas. E empezamos, puxémonos mans á obra, tal cual. Puxetemos mans á obra e ademais neste tempo sacando esos singles, sacando cancións, indo presentando cousiñas sen parar, porque era cada pouquiño nova canción, nova canción, nova canción, con ademais colaboracións moi guapas con Collazo, con Xampais, aí Juli, con Wakes, que joder, sacar un música solo mola e é unha cousa que os artistas tens que facer e lóxicamente a gran maioría da discografía ten que ser de un solo, non? Que ten máis valor, por así dicilo, entre comillas. Sí. Pero que guai compartir tamén con esta xente, porque os que dixen, personalmente, voume decantar por Xan e por Juli, a quenes admiro e quero moito, pero música compartida, joder,
se disfruta de outra maneira, non o proceso todo. Tal cual. Sí, cando me falou Xián daquela, a min xa me fixo ilusión desde o primeiro momento, sin aínda definir máis ou menos que íbamos facer. E a medida que iban avanzando o tema, que nos íbamos pasando cousas, eu dixen, vai ser un temazo. E faime moita ilusión porque tamén traballar con xente que sabes que o fai por gusto, que son artistas de verdad, que os sinten e que están super involucrados, pois eso tamén, ao final, é a clave. Quer decir, síntome identificada con isto que transmiten eles tamén. Entón, traballar desta maneira é o punto ideal, diría eu. Ademais, teño moitísimas ganas de cantalo en directo. Moitísimas, porque ainda non o podíamos hacer. De feito, chamoume fai nada, porque tuvo un bolo que foi unha locura. Sei que foi unha locura porque me mandaron vídeos, porque vin todo polas súas redes, pero, que pena non estar, porque xusto eu estaba fora, pero tan pronto se poida, vámolo a cantar xuntos seguro. E que máis falábamos naquela conversa do que é aprender, do que é mellorar, do que é ir, bueno, pouquiño a pouco un moldeándose como artista, sabendo o que quere, sabendo como facer as cousas. Claro, cando colaboras con outros, cando... Ademais, neste caso tamén con xente que está dando tamén pois os seus primeiros pasos, que tamén está moldeando a súa carreira, ten que axudar tamén a dicir, ostras, joder, aprendo de como fan, mira, pois, hostia, fan desta maneira, traballan desta outra, ou me explican ao seu punto de vista, tamén axuda a ir pouquiño a pouco gañando tamén experiencia, non? Sí, totalmente. O sea, todo o que sea xuntarse con outra xente é super enriquecedor. E, de feito, creo que Xian e máis eu temos un proxecto que ten cousas en común, pero que ten cousas moi distintas. E encontrar o punto intermedio entre o que o facemos os dous e que quedara tan guai e que casara tamén unha cousa ca outra, é unha locura. Como como foron o resto de colaboracións, de cousiñas tamén que fuche sacando, ou ir dándolle esta forma, porque, bueno, neste caso foi Xan, pero non suelo preguntar por como surgen as colaboracións, pero non sei, teño curiosidade. Pois con Xian, pois por redes, digamos, sí. O sea, ao final seguíamonos de fai tempo, eu escoitaba o que el facía, supoño que el tamén me escoitaba a min, e a partir de aí dixemos, bueno, pois estaría guai ir facendo cousas. Non sei, somos non do mesmo sitio exactamente, pero somos de cerca. Ten moito sentido tamén facer cousas con xente, non vou ir buscar Mm. colaboracións a outra punta do mundo, sobre todo cando estamos empezando, témonos que dar apoio uns aos outros. Entón, as colaboracións son chulísimas a nivel artístico, pero tamén para aprender. Entón, así eu coñezo o seu equipo, el pode coñecer un pouco máis ao meu. Sí que é certo que foi unha colaboración a distancia, porque eu nese momento non estaba ali, pero todo o que nos fomos comunicando, pues son aprendizaxes, que é un pouco a clave. E depois está tamén aí nove... Hostia, claro, como se di? Nove collazo como se... Hostia, levo... Mira, esto cando fun fai uns meses a Radio Galega, outra vez aí co Capitán Sabrosura a facer o repaso do 2025 na música en galega, falábamos dos nomes dos artistas e do difícil que é moitas veces como dicilo, e poñamos o exemplo de Xosé Maseda, de Xosé Maseda 65, de, hostia, como se Sí. lle di como tal. Claro, agora eu apunteime aquí, teño aquí apuntado no pouco guión que fago o nome, claro, eu tiña apuntado o collazo, pero agora miro e digo, claro, 9 collazo 9, pero non sei se se di 9 collazo 9 ou como sodes os xóvenes modernos agora que se di de outra maneira. Como é? No, que va, é collazo, é collazo. Ten aí un par de noves, pero eu chamolle collazo. E supoño que todo o mundo tamén, sí. Vale, que claro, Pois, iba a decir, digo, hostia, digo, 9 collazo, claro, 9 collazo 9 non sabía. Que mal, por Dios. bueno, a cousa é preguntar. Non pasa nada por equivocarse, pero estaba ben, é collazo. Vale, vale, vale. Pois como foi a colaboración con Collazo? Pois Collazo e máis eu xa nos coñecíamos de antes por xente en común e xa fixáramos algunha cousiña para o seu álbum de fai bastantes anos, eu aí aínda non sacaba música. Entón foi unha colabo non ao uso. A min faloume e díxome, boa, gostaréme que apareceras nun tema tal, a min fíxome moitísima ilusión, eu non estaba nada metida no mundo da música, e gravei un par de ideas co móvil. Claro, non tiña micro, non tiña nada. E díxome, bueno, vale, vamos buscar a maneira de que encaixe. E encaixou, e saleu, e aí quedou. E claro, fai uns meses eu faleille e dixenlle,
molaría sacar agora un tema ben gravado, quedar e facelo xuntos, xa non a distancia, tal. E xusto cadrou que eu iba a Galicia nese momento e dixen, bueno, pois quedamos, fixémola, quedamos, foi super guai todo o proceso de estudio, o sea, o típico de cando che din que valores de ir ao estudio con xente? Pois ver como funciona a cabeza das outras persoas para facer música, cada un fai na súa maneira, pero sí que teño que decir que coincidíamos moito. Hai xente que se pode compoñer con seus temas, o sea, cada instrumental en loop e vai facendo, estábamos nun momento non os dous en silencio, co móvil escribindo, e dixen, bueno, temos a mesma metodoloxía de locos, fixamos o estribillo, gravamos, soltamos algunhas ideas, sabíamos máis ou menos o concepto, que estilo e tal, e despois xa rematamos cada un pola súa conta mandándonos cousas, e así foi. É un dos temas que máis me gusta do EP, de feito. Mira, Moi chulo. falábamos daquela da música urbana, valorábamos de como estaba sendo a escena en Galicia, e é curioso porque non pasou ningún ano, como dicíamos, non pasaron tantos meses, pero a evolución desa escena, o cambio que pegou neste tempo, a aparición de nova xente, de figuras como Elegido e demais, que de repente acaban de irrumpir, hostia, que locura, non? Unha locura. É unha locura. Eu entro en TikTok e só me sale música en galego. Ademais de que, bueno, xa o sabemos que o algoritmo vai o que vai, pero eu entro en TikTok e ahora mismo o meu TikTok é moitísimo máis en galego que en castelán. E iso fai uns anos non me pasaba. E non creo que sexa casualidade, 100% hai moitísima xente facendo cousas en galego. E non só na música, vexo tamén creadores de contido, xente que fai cousas moi guais, que antes igual se botaban de menos e non existían, e que agora que están a un nivel brutal. E que, en canto á música, é unha locura. Xa decías ti agora, falámolo fai menos dun ano, e non había nin a metade de nomes que temos agora, pero nomes con recoñecemento. Hmm. É super guai. E claro, a min isto pome hiper contenta, xa non só por temas de normalización lingüística, que é super obvio, senón por eu como artista dentro da industria pensar pois en colaboracións, en festivais de música máis tipo urbana en galego, en poder disfrutar despois xa non só como artista, senón como persoa que escoita música, pois ter moitísimo máis donde encontrar en Spotify, por exemplo, e poñerme a escoitar eu cousas en galego do estilo que me gusta, o sea, ao final son todo ventaxas. Home, eu se me ven á cabeza o nove de, lóxicamente, un dos referentes agora mismo como é Nove Louro, que eu falei con el en setembro, no Osa do Mar, fixenlle aí unha pequena entrevistilla, repasábamos un pouco ese inicio fulgurante que tivera bueno, valorábamos que estaba tendo un par de concertos aí moi locos, de repente enche unha sala Capitol, vai outro día tamén non sei onde, é todo petadísimo, como lle lía aquí que Varela o DJ en Twitter 2027 vai encher o Multiusos Fontes do Sar, se se o propón, estou segurísimo que iso vai Sí, pasar, con Xian Pais tamén, como comentabas ti, dando un bolo con moita xente, que dicíame outro día un colega, dicíame, é que algúns destes concertos son gratuitos, xa, son gratis, efectivamente, certo, son en festas e tal, eso é algo que o dato está aí. Agora ben, me levas a min a cantar, e por moito que sexa tal gratis, cual, a min non me van ir a ver, e levas a outros grupos tal que cual. se poden nomear, e vai haber xente, por suposto, pero non vai a ser a locura que se está formando agora, o sea, No, xente que non fala galego, xente que non se plantexa falar galego, escoitando música urbana en galego, que tal eso cual. a larga é moi positivo. Totalmente, total. É que a xente parece que ás veces lle quere quitar mérito ás cousas. O sea, vale que sexa gratuito, pero que eu plántome nun escenario non se vai encher de semejante maneira. O sea, é unha locura. Eu falo con miña nai e conoce a esta xente. É que eso é outra cosa, o sea, non é algo que se está quedando solo en rapaces de 15 anos, de 20 anos, Claro, ou xa, por poñerme a min un pouco xa no límite de 35 anos, que diste, bueno, estás aí. Non, é que está chegando a xente de 40, 50, 60 anos, e o mellor non é solo que túa nai o sepa, é que seguro que lle dis a túa nai, oye, ves comigo ao concerto, e é probable que túa nai diga, como? sí, Vamos. encantada.
Tal cual. E fai pouco tamén estábamos falando, bueno, falando en xeral da industria urbana en galego. E tamén lle falei de Elegido e dixo, sí, claro que sei quen é, que sale na tele, que tal? E digo, bueno, que isto é unha locura. É que isto xa non é TikTok, redes sociais ou xuventude tendo unha movida super chula, é que está chegando a outras xeracións tamén. Entón, claro que vai ser un punto que parece unha coña, pero vais estudiar nos libros. Sí. Eu creo que sí. Sí, Sí, porque sí. además é unha clave que ti acabas de dar, que tamén comentábamos un pouco isto noutra conversa, que tema redes sociales, tema TikTok, tema demais, que hai dúas cousas que hai que diferenciar. Ti podes ser moi viral en TikTok, ti podes ter un vídeo que de repente ti ahora sacas un reel, saco eu algo, tal, non sei que, ou a moita xente o ve, comparte, comentarios, tal. Vale, está aí, sacas outro e sí, pode haber comentarios, tal, moitas visualizacións. Pero despois non sempre eso se reflexa en como se Tal ve en cual. directo, que dicir, as redes están movendo tal, Elegido, vale, fíxose, estivo aí na lista de Spotify, temas virales e tal, e se un se pon a repasar, non vou dicir nomes agora que non me acordo, pero hai moitos temas que entraron na lista de virales de Spotify por X situacións non galegos, senón a nivel mundial Sí, de xente que se fixo viral. E olvídate que esa xente agora este como lle está pasando a Elegido en non sei cantos festivales xa, que claro. como me cago en Dios, que ten 4 cancións e está xa en festivales Xa. e vai actuou outro día tamén non sei onde e había un montón de peña cantando a súa canción e é como, vale, hai redes, hai movida en redes, pero eso se está levando Tal a cual. calle, que eso non é o habitual. No, non é o habitual. E hai xente que ten seguidores e sube algún reel que lle funciona, pero despois non convirte números nin a taquilla nin a Spotify. E está pasando un movemento moi fuerte. Pero é que eu fijábame fai pouco en que tamén hai artistas emerxentes galegos que non teñen unha locura de seguidores en comparación con outros, pero que teñen unha comunidade super fiel. O sea, ti miras o engagement das estadísticas de toda a chavalada que está facendo música agora e os números son unha locura para os seguidores que teñen. E o normal é o contrario, que chegas a TikTok e que vexes que un artista ten bastantes seguidores pero que despois non sexa capaz de facer un concerto e que vai a xente a velo. Eu creo que isto tamén é o guai que está pasando en Galicia, que como acotan un territorio, todo o territorio se está volcando nesto, porque era unha necesidade que aparecera este movimento realmente para a xente xoven, porque para os que temos algún tipo de vinculación coa normalización lingüística, vale, genial, sempre vamos buscar a maneira de que o galego estea presente, pero a xente que ni se plantea estas cousas está igualmente metida na movida. Entón, claro, estamos entrando en cabezas que igual non eran nin o público obxectivo. Entón é unha locura. É que creo que iso é o punto que é tamén en parte polémico, a según quen lle preguntes ou quen Sí, ou con quen o trates, pero creo que é positivo porque ao final é certo que a xente que te escoita a ti cantar en galego, escoita a Novelouro, a Elegido, a Xan ou a quen sexa, a Xosé Maceda ou miles e miles e miles ou outros como Dirty Suk que agora cantan tamén en galego, sacan cousiñas. sí, Non é que digas, vale, por escoitar eso van falar galego. Por suposto que non, oxalá fose que ti escoitas galego e de repente xa que irás falar galego. xa, Pero ao longo prazo poden querer falalo, exacto. xa non é que o falen, que para min o importante xa non é que a rapazada queira falar galego, que é moi importante, senón que o Sí, importante é que normalicen que a xente fale galego e que, tal vale, eles cual. non van falar galego, pois polo motivo que sexa, vale, non o van falar, pero ahora chegas ti aquí a Coruña e lle falas galego e eses rapaces non van a dicir, oi, que me viene la paleta de pueblo al gallego, no, Tal van cual. dicir, hostia, vale, pues me falan galego e vai ser unha cousa normal, e iso é o máis Exacto. positivo de todo. Sí. Eu esta diferencia noto moito entre Galicia e Cataluña, que pode ser que en Cataluña tamén haxa prexuizos, pero non hai ese estigma que temos nós de prexuizos lingüísticos coa nosa lingua materna. De feito, o sea, é un feito que en Galicia temos prexuizos coa lingua. Entón, a normalización que se está facendo
por parte de todos os artistas que fan ou que facemos música en galego, o sea, é super positiva, moitísimo máis que ti poñas 4 cousas nos libros de cuarto da ESO. Hmm. O sea, ao final, aos chavales non lles entra o que lle vai decir un profesor da mesma maneira que un igual que está facendo música e que, digamos, entre comillas, está de moda. Eu podo entender que a xente que fala galego toda a vida diga, bueno, pois agora é que todo o mundo quere sacar música en galego é unha moda e non sei que. Bueno, non me vou meter en se é moralmente correcto ou non, eu o que vexo é que hai unha movida que pode ser positiva e voume quedar con eso. É que, a Que o ver, fagan. eso me parece unha gilipollez. Cantan por moda en galego? Pois seguramente. Cantan porque creen que así van a poder chegar a máis público? Pois seguramente. O sea, eu creo que isto é unha realidade. Se falas con, sabes, algún proxecto galego, sabes de moitos que... De moitos. Moitos non, por Dios, falta máis. Pero de algún que poden cantar en galego, no seu día a día igual non falan galego. E mismamente, eu falo creo contido en galego, o 90% do tempo falo en galego e hai veces que falo en castelán, no ambiente no que estou, ao final acabo falando en castelán e acabo Sí, caendo sí, neso. Non me gusta recoñecelo e non pasa nada. Pero queda igual. Por que canta xente en inglés? Por que canta xente en castelán? Por claro, que canta xente... A xente canta porque falábamos desto outra vez. Creas porque actualmente crea en galego ou creas en galego polo que sexa. Bueno, estás creando en galego, que máis dá? O sea, xa. non se nos temos que poñer a eso, hostia. Claro, é que se vamos por aí realmente estamos prexudicando o movemento que queremos que haxa. Pois, para que? É igual, eu non me vou meter en polémicas de se hai xente que non sinte o que está facendo. Bueno, se para o movemento é positivo, A ver, además fantástico. é unha cousa, ahora xa vamos a poñernos a falar un poquinho máis do teu EP e tal, non? Pero nos cuestionamos, por exemplo, que ti fales de amor. Quer dicir, ti falas de amor. Me cuestiono eu que ti me estés contando unha historia de amor cando igual ti non crees no amor ou que me estés contando unha historia de Xa, fidelidade absoluta cando ti lle estás poñendo os cornos a túa parella ou... Que dicir, non, este tipo de claro, extremos que como pues me estás cantando de amor, me estás cantando de política, me estás cantando de tal, non me estou plantexando se o que me cantas se o que ti pensas, estou disfrutando da túa música, pois igual que disfruto da canción, que igual hai quen se plantexa eso, que espero que non, pero se non te plantexas eso, non te tens por que plantear o resto de temas. tal cual. Hai que deixar fluir un pouco máis, Ana. Sí. Mira, volvendo á creación da túa música, volvendo a todo este proceso, claro, ti van estas colaboracións, que este tema, vas sacando sinxelos e tal, pero cando decides, cal é o punto no que decides comezar a traballar en estes dous CEOs, que por certo, a portada está aquí debaixo da miña cámara, teño que dicirte unha cousa, o Que? de subirte a un avión, a foto queda moi guai, pero un pouco perigoso sí que foi, eh? Sí, de feito, volvín de París esta semana e xa fun dentro e vai ser moito mellor. Mellor, non tantos páxaros dándote na cara, non tanto mosquito, non... Claro, sí, foron moitos entrenos de equilibrio. Como foi o momento no que decides xa de, veña, vamos a traballar nun EP, vamos a traballar neste traballo? Pois foi a finales de verán, de feito, porque xusto estaba empezando a compoñer e pasoume isto de estou compoñendo todo o tempo sobre unha liña que creo que quedaría moi ben se xuntara todo. Entón, a partir de aí, cando xa tiña un par de temas casi finalizados, que eran nese momento Actitude sempre, que xa saíron os dous, pois cheguei a Barcelona outra vez, co meu traballo, ca miñas rutinas, cas miñas cousas e co meu equipo discográfico. E dixen, bueno, vamos plantear isto. A todos nos parecía ben e dixemos, bueno, pois os seguintes temas teñen que seguir un pouco máis por aquí. Eh, para min era super sinxelo seguir por aí, e foi ir sacando pouco a pouco os singles sin saber sequera se iban a ser 6 cancións no EP, se iban a ser solo esas 3. Eu quixen tamén fluir. Supoño que noutros momentos vitais máis adiante terei que planificar moitísimo máis as cousas ao detalle, pero como tampouco estou nun punto no que todo teña que ser perfecto, é o meu primeiro proxecto, dixen, mira, vou tirar estes 2 temas a ver que tal. Despois saleu o de Collazo, que tamén me cadraba moitísimo dentro. Ese xa, cando empecé a compoñer, xa sabía que iba a ir para dentro, pero os outros dous foron así un pouco a aventura. E dixen, mira, vai empezar este ano, eu xa sei que o primeiro que vou sacar despois do de Collazo vai ser o EP,
e vamos con todo. E a partir de aí empezamos con a definir un pouco máis o concepto, non porque non o tuvera en mente, senón para levalo xa sobre o papel, preparar todo a nivel discográfico, pois o branding, a promoción, todo isto. E despois de todo ese traballo xa saliron os outros temas, todos os temas, bueno, isto xa saleu, claro, están todos os visuales fora. É a primeira vez que fago visuais para todos os temas, que claro, é un traballo extra que non experimentara aínda. E faime moita ilusión porque é unha parte que eu xa non controlo tanto, toda a parte de audiovisuais a min escápaseme bastante, a experiencia é super guai, estou super contenta co resultado e por fin sinto que estou presentando algo moito máis grande e que me representa. Mira, Que eso é guai. non sei se dicir isto que estou pensando dicir, porque vai a demostrar a miña estupidez, ignorancia e o pouco que me fijo nas cousas. É dicir, eu fíjome A nas ver, cousas, vale? Pero ao mesmo tempo, eu teño eu non sei se teño algo que teña que diagnosticarme ou é que son tonto de naturaleza. Pero acabo de darme conta dunha cousa. Eu que comentaba foi? que de verdade, o sea, isto ya, vou non dicir porque ao final un ten que recoñecer públicamente cando é estúpido, tonto e o seu cerebro é pequeniño. Porque eu comentaba a portada, vale? Dicía, teño a portada Sí. aquí debaixo da miña cámara. Na portada na que ti estás aí en riba do avión, tirando vaciando unha caixa. E acabo de darme conta, é que isto, o sea, de verdade, de que o que hai caendo son as portadas. O Exactamente. sea, quer dicir, de verdad que eu vi que me molou e tal, e me pareceu así curioso, e acabo de darme ahora conta, mirando aquí para o Spotify que teño aberto, que o que cae son as portadas. Claro. Sí, sí, sí. Que bueno, tío. Hostia, No, a cousa foi que dixemos, queremos que todos os singles teñan como un debuxo feito por min e que represente un pouco a estética que quero ter agora. E despois dixemos, vale, pois entón a portada do EP ten que ser o conxunto de todos os debuxos, pero non me convencía poñelos nunha portada co fondo blanco e os debuxos sen máis. Entón empecé a dar mil voltas e acabamos neso. E a idea é, bueno, o EP en verdad fala de eu estou en Barcelona, pero son galega, identifícome ca cultura galega, vou alá cada 2 por 3, pero a vez gustame estar en Barcelona, entón eu sempre quero estar en todas partes, non se pode, e a partir de aí empezo a escribir, tanto de amor como dese sentimento de botar de menos, de nostalgia, pero a vez non é super melancólico triste, está ben. Entón dixen, vale, eu estou cada vez que vou á casa e veño, vou en avión. O concepto de cada single representa unha das cousas que boto de menos ou que das que nese momento escribín. Vale, pois é todo o que teño entre un camiño e outro. Entón, despois de toda esta fumada, no, no, mola, está mola. a portada. Mola, e mira, además, Sí, dicites unha cousa antes que quero recalcar que dicías de que igual non é perfecto, que te deixaste un pouco fluir, non? De, bueno, vamos a... Tiña un pouco de idea, pero a ver o que pasa, que xa un pouco esta idea xa tratábamos na anterior conversa, pero me apetece recalcarla novamente que é un pouco, non, lembremos que ti estás dando os teus primeiros pasos, que é o teu primeiro sí, EP, estás dando forma a túa carreira, estás pouquiño a pouco encontrando o teu lugar, sabendo o que queres, e é importante tamén o que acabas de dicir. Oye, quero sacar un EP, pero non me vou a poñer ahora mismo a romperme a cabeza de ten que ser así, de vale, quero sacar o EP, estas van a ser as dúas primeiras pezas, bueno, vamos a ver un pouquiño como vai pasando, e sí. depois sí que, bueno, daste conta de que tes cousiñas, e xa, pois sacas a colaboración con Collazo, e das ya a forma ao EP xa tendo un pouco a idea, pero, a ver o que vai pasando, e sen Sí, presión. tal cual, foron sobre todo os primeiros meses máis de fluir e de incertidumbre. Despois, xa cando quedei con Collazo, cando empecé a facer este tema con el, e xa no momento en que saleu xa estaba todo rematado, foi esa última época donde xa tiña todo moi claro. Tipo, vale, pois a intro do EP quería que fora así, todo o tema de visuales quería que tirara por esta liña, e xa tiña todo o guión, xa era como un proxecto máis definido. Pero eso, ao principio, non foi tipo, o sea, ao final eu co meu equipo tampouco teño unhas directrices como desde arriba que me din, Aldara, pois tens que facer tal, tal e tal. Eu teño moita liberdad, senón de feito non estaría con eles. Entón, claro,
eu planteolle ao meu equipo facer un EP e deixan que eu vaya fluindo. E digolles, bueno, igual non é a estrategia máis perfecta sacar 2 temas antes e despois un terceiro e despois o EP, pero quero ir probando porque necesito tempo e a vez non quero estar 6 meses sin sacar música porque xa teño cousas aquí que quero que estean fora. Foi esa a maneira. A ver, é que sempre digo, eu non son quen para comentar estas cousas, me refiro, non teño estudios, ni traballo desto, ni nada, pero a estrategia perfecta, eu creo que non a hai, o sea, e a vista está os casos que comentábamos de Novelouro ou o Elegido ou demais, que Mm. creo que non hai unha estrategia realmente na súa parte, agora igual se empezan a facer cousas, pero pouco a pouco, orgánicamente, foron crecendo, apareceron cousas, outra xente que igual se curra moitísimo a presentación do disco, como facer as promos ou que as cancións que señen esta Mm. maneira e por desgracia o publican e non teñen o mesmo movimento e o que volvemos a repetir, empezando unha carreira, dando un pouco os primeiros pasos, non hai que ir tampouco moi pechado de miras porque ao final non sabes o que vai a pasar e é importante disfrutar do proceso porque senón Tal que cual. sentido tería? Sí, eu de feito agora é o que acabas de decir, estou intentando disfrutar do proceso, porque eu na miña vida personal eu son moi cuadriculada, sempre levo todo ao xusto, son super agobiada e despois cando chega o momento de facer música é cando aparece a miña parte super chill, tranquila, de fluir e claro, cos lanzamentos despois sí que me tomo todo moi en serio, xa teño, pues, entre comillas, toda a estrategia de como sacalo, pero o principio deste EP foi máis caótico, digamos. Mm. O sea, máis que caótico, foi fluir e ver que é o que me pide o corpo, porque realmente, se esta parte artística que eu teño a enfoco a ser eu como máis sentimental, menos, o sea, menos agobiada, máis chill, pois ten moito sentido que o proceso tamén sexa así. Pero senón, de que me sirve se isto é o que me fai feliz? Ten que ser como o meu mellor momento, poder sentarme a compoñer, non ter presións de, pois teño que escribir sobre isto ou teño que facer tal porque vai funcionar máis. Bueno, é que eu conto a miña vida nas miñas cancións, escribo para desafogar o que eu vivo e non ten sentido facelo de outra maneira, senón non me serviría. De todas maneiras, unha cousa que quero destacar é que o EP son 6 cancións, Sí. ti publicaches 3. Personalmente, quero felicitarche porque, Ai, moitas gracias. quero dicir, vas a ver a felicitación, ademais, porque unha cousa moi habitual nos EPs de 4 cancións, 5 cancións, é que precisamente se publiquen 4 adiantos e despois a xente publica o quinto adianto ou o cuarto adianto e si, oye, isto é un EP e si que lle dá a forma e tal. E está Sí, guai, que decir, está ben, cada un fai como quere, lógicamente volvo a repetir, eu non teño estudios, ni fago cousas, a xente fai o que quere ou o que lle mandan ou tal. Eu aí non é non estou juzgando realmente. Pero personalmente agradezco moito que a xente me presente un disco ou un EP e dicir, vale, sei que hai 3 cancións que xa coñezo, pero cando me poño a escoitalo, sei que vai haber 3 pistas novas que van a ser sorpresa. E non vai a ser dicir, joder, que teño que escoitarme 4 que xa coñezo para escoitarme a claro, última a que pecho o EP, porque a mí me gusta facer esa viaxe sempre claro. de escoitar todo Sí, a mí seguido. tamén. Joder, que escoito 4, sí, vale, está, xa coñezo, xa coñezo, xa coñezo, xa coñezo. Ah, sí, esta é a nueva. E chego a esa última Xa, dicindo, guai, o sea, a disfruto, pero como, vale, veño de escoitar o que xa sabía. E agora me sí, encontro con que hai 3 publicadas e 3 novas. E me parece que sí, tamén mola porque é ir un pouco en contra da industria xa. do que é agora, que parece que hai que sacar 8 adiantos para 5 ou para 6 cancións. Claro, o sea, realmente eu sei que é o que funciona, se vas sacando singles seguramente teñan máis plays que se sacas todo xunto. Eu quería un término medio, non sacar solamente un adianto e ir con todo, porque, bueno, estou arrancando e necesito ir facendo máis cousiñas con adiantos, pero sí que como eu, como consumidora de música, gústame chegar e ter cousas novas cando aparece un EP, pois pensei, bueno, se alguén quere escoitar o meu EP que lle pasa o mismo. Hmm. E sobre todo, que empeza con a intro, que xa para min é o resumo de todo o que vou contar despois, tanto a nivel sonoro como de letra, e así xa te adentras no que eu che vou contar, e despois tes as que ti xa coñeces ou non, e as novas.
E tamén creo que a nivel sonoro as que saíron son as máis movidas, digamos, hai unha canción que, bueno, claro, xa sei cando isto se publique. Temos a balada, que é super random, aí no medio, pero claro, a min apetecíame moitísimo sacar unha balada, e igual como single non tiña moito sentido polo que estou facendo agora, pero dentro do proxecto sí. Entón tamén para min foi a oportunidade de experimentar con cousas que non facía, porque ao estar dentro do proxecto teñen sentido, e igual como single non tanto. Entón sí, fixen un pouco esa mezcla. Que ademais, é certo que dicir, os singles é obligatorio sacalos, que dicir, algo hai que poñer porque se de repente chega al dar a mañán e di, ala, aquí tedes o meu EP, 6 pistas, 8 pistas, un disco, non sei que, claro, a xente vai dicir, sí, me voy a poner a escuchar 8 cancións desta rapaza que non coñezo nada, non. En cambio, os singles dan un pouco a lugar Claro, a entender e me mola a presencia dunha balada porque ese caballo, como ese caballito de Troya aí como movidito de repente, hostia, de me pos repente a aquí unha chorar todo balada, o mundo. como, que pasa aquí? Pero ese contraste está guapo tamén. Sí, sí, por eso quería experimentar un pouco. De feito, despois do EP virán outros singles, antes de outro proxecto seguro que hai singles, e estou segura de que serán máis movidos tamén. Entón, que, o sea, o momento ideal para sacar unha balada era dentro do EP. Ademais de que para min era necesario, porque estaba falando desa dualidade desde un punto bonito e moi coñero, pero, bueno, que ao final é algo que me afecta, tamén me apetece sentarme e desfogar desa maneira. Entón tiña sentido dentro tamén. E además ten sentido, polo que sempre digo, isto é unha cousa que repito en todas as conversas, pero ten sentido que os artistas fagades o que vos pete e Sí, te apetece facer unha balada porque te sintes cómoda compoñendo a balada e te sintes cómoda sí, cantando e grabando esa balada, de puta madre. E ademais, que os concertos están guapos que sexan todos aí arribísima, a tope, pero tamén dame un momentiño así, dame un par de baladas, dame un par de cancións lentas, dame un momento tamén sí. de relaxar, que a mí personalmente me encanta que eso pase. Sí, a min tamén. E de feito, eu porque nos últimos anos escoitaba solo urbano, pero eu ao final veño de, bueno, isto contara na primeira Hmm. entrevista tamén, de cando era pequena, pois escoitaba La Oreja de Van Gogh, pois escoitaba cousas moito máis pop, chill, baladas, e claro, eso tamén me marcou un montón. Non ten sentido para min deixar atrás toda esa parte como se non me identificara con ela. A min gústame cantar desde sempre, e no urbano non destaca tanto a voz como pode destacar no pop ou nas baladas. Entón, era tamén o meu momento de dicir, voume poñer a cantar como cantaba eu na ducha con 12 anos. É ese momento tal cual. E depois comentabas eses visuales que acompañan o traballo que é unha cousa que tamén eu agradezco e me mola que haxa un videoclip como tal grabado nun sitio ou da forma que sexa ou que haxa un visual que acompañe o tema que Sí, que como a darlle un poquinho máis de vida, darlle outro empaque, outro embalaje ás cancións que tiñas tamén claro, non? Que querías facer, como dicías antes, que era necesario sí. facelo o traballo completo. Sí, tal cual. De feito, eu planteábame un ou dous videoclips e despois dixemos, creo que é mellor facer visuais para todo e invertir ese presuposto que teño en encher un pouquiño máis o EP enteiro e que o poidas ver como unha peli. Mm. Entón, os visuales teñen moita relación co que eu, co meu imaginario de todo o EP, ca miña vida, porque ao final é eso. A min encántanme os amaneceres, as postas de sol. Eu sempre que podo estar nun entorno máis natural ou escaparme un momento a esa tranquilidade, vou. Entón, neste EP tiña que poñer tamén en valor esa parte de natureza que me encanta e toda esta parte que vivo no meu día a día de cidade, caos, pois en transporte público esperar, cousas así. Entón, bueno, os visuais mezclan un poquinho isto. Como que é que claro, isto teño que preguntalo porque dicías ti, o presupuesto que tiña de dedicalo a tal, Sí. como que é o presupuesto? Vamos a ver, o sea, me estás dicindo que Aldara neste tempo, tendo unhas cifras moi boas en Spotify, en redes e demais, non te convertiches xa nunha artista rica, millonaria, que teña aí billetes e billetes e billetes, o sea, que siga vendo os problemas de carto que comentábamos na outra conversa?
Que va, se total, para min un alquiler non é nada. No, de feito, píllasme na miña xornada laboral. O que pasa é que como teño un traballo de, o sea, horario flexible, pódome permitir estar aquí falando contigo, pero eu como artista, o sea, eu teño 2 traballos, como a todos os que non despuntaron tanto aínda. Esa é unha parte que normalmente non se ve, sobre todo cando ves a unha persona moi activa en redes e que xa lle empeza a ir ben, que fai concertos, dis, bueno, xa vivirá da música. Sí, bueno, Mm. eu son xefa de estudios, gústame moitísimo, pero eu paso aquí máis de 40 horas á semana. É que quería comentar isto porque ti entras en Spotify no día no que estamos grabando isto, al dar a 10.023 ointes, que é unha cifra loquísima, absolutamente guapísima. Ves todas as cancións con miles e miles de reproduccións. E claro, a xente pode pensar, hostia, xa solo con isto, xa Aldar está recibindo cartos, xa non sei que, xa non sei canto. Que va. Unha, non, e outra, que gravar unha canción ou facer un simple, vamos a entrecomillar moitísimo, que non se me fade nadie, por favor, un simple visual que pode parecer unha cousa Sí, moi básica, moi tal, son moitos cartos e un EP, sí. lóxicamente non vas a contar aquí o que está invertido e demais, porque está aí o gasto monetario e o gasto temporal, que o gasto temporal tamén é, Sí, é gasto, como te estaba dicindo agora, tendo outro traballo, e máis que a xente non é consciente hostia, moito gasto simplemente, volvo a tal entrecomillar cual. moito, para 6 cancións, para 6 pistas que se Sí, publican, sí. hostia. Sí, xa solo recuperar o gastado é unha locura. De feito é que o habitual é invertir ao principio moitísimo para despois moi a longo plazo conseguir ir recuperando. Pero é que ao principio eu teño a sorte de contar con Sonopro como discográfica, entón éme moitísimo máis fácil e traballar con eles tamén no meu día a día, pero senón, sobre todo como artista independente, é moi chungo. Sobre todo xa o desgaste de ter unha xornada laboral, chegar á casa e seguir traballando, e os findes seguir traballando. É moi cansado. Ten que ser completamente vocacional. E quen diga que se está metendo na música porque quere ganar cartos e porque quere ser famoso, eu sinto decirlle que ou ten un golpe de sorte e unha excepción que o vai ter moi crudo. Pero bueno, aquí estamos porque nos gusta. Un golpe de sorte que ademais ten que ser moita, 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 pero Sí, moitísima sorte porque incluso lóxicamente isto tamén sen saber o que hai dentro, non? Pero estou segurísimo que aposto por poñer o exemplo de Nobel Ouro agora mesmo que ai, é que encheu unha Capitol e que non sei que non sei canto e home, hai algo de cartiños máis está entrando porque está subíndose a moitos lados e vai a estar en moitos festivais este ano e tal e algo máis de cartos van a entrar pero estou segurísimo que tampouco está vivindo no euro ahora mismo como para que se poida xa, retirar mañán. Pode ser que este gañando o suficiente para ir cun colchonciño e estar máis relaxado e seguramente pois non ter que traballar en outra cousa máis que dedicarse á música, que eso xa é un logro. sí, eso xa é Pero un nos, luxo, nos sí. pensamos que incluso a xente que está percorrendo festivales todos o verán, no, é que canto gañan, bueno, é que ti te pagan X por un festival, pero tes que moverte, por exemplo, de Barcelona a Coruña, Claro, pagarte un avión, unha furgoneta, gasolina, os músicos, claro, claro. o equipo que vai contigo e Sí, hostia, e todo, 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 todo ao final é invertir para, como dicías ti, disfrutar co que estás a facer. sí, tal cual. E pensar en dar un bo directo é carísimo. A fonte de ingresos principal dos artistas son os bolos, pero se ti queres facer un bolo super chulo en tal sitio porque é unha oportunidade super guai e demostrar que podes facer cousas, queres levar banda, bailaríns, un técnico, tal, eso é un pastizal. Mm. O sea, xa é o que digo, cubrir gastos xa é suficiente. Que claro, estamos falando de artistas emerxentes, haberá moita xente que non estea nesa situación, pero por exemplo, se me chamaran para facer un festival dentro duns meses e quixera levar un bo equipo co meu caché, pois sei que é moi complicado que dean as Mm. contas. Sí, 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 Entón, sí. bueno, estamos aí. Sendo Hannah Montana, como digo eu, temos a nosa vida normal e despois a outra que é só por pasión. É que é moi importante falar isto porque
moitas veces non valoramos as cousas de como o esforzo que facedes os artistas e simplemente a veces pois queres ir a por exemplo falaba eu novamente con Carla Lourdes por unha conversa que vai a ver a luz en Mundo Sonoro e me comentaba que vai estar de xira por aí e claro, ela quere ir con banda pero xirar con banda pode vir Sí, aquí a actuar a Coruña pero ir a Barcelona con banda non podes tal ir cual. porque claro, é a gasolina, a furgoneta, o sueldo do músico que vai contigo que hai que pagarlle, Sí, o sueldo de non sei que, se vas con cinco personas, igual tes que xa levar un técnico de non sei que ou tal ou non, ou o hotel, porque se vas a Barcelona hai que dormir. tamén, Entón, moito, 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 claro. moito gasto que hai aí. E tamén querer darlle o que merecen ás persoas que queres que traballen contigo. Eu non lle vou pedir a unha bailarina profesional que veña a traballar comigo e dicirlle, no, que o meu presuposto é solo ese. No, o sea, non che podo chamar hasta que eu pense que é digno o que eu che podo Hmm. ofrecer. Entón, prefiero, se nese momento eu quero levar unha bailarina, por exemplo, pois prefiero ganar eu menos e darche a ti o que mereces porque che estou contratando antes que facer as cousas mal. E, bueno, pois tamén hai xente que seguro que non fai as cousas ben E despois por querer abarcar todo e non poder. Despois tamén un comentario e unha pullita que quero lanzarlle eu a xente que critica no, es que non sei quen leva a música pregrabada, solo leva unha persona que lle dá o play. Xa, é certo, está aí, o sea, o estamos vendo, todo o mundo o escoitamos, pero é que eu estou Sí, seguro sí, que ti, Novelouro, Xan, moitos, lles molaría poder que a gran maioría de música claro, que facedes sexa feita no sitio como fan outros do xénero urbano como claro. Resby ou Duki, me refiro, que levan música agora que levan unha banda. Seguro que queredes, pois Sí, é isto que estamos a falar. Canto vos pagan? X. Pois, hostia, podes ir ti e a persona claro. que te axude a lanzar a música e tal. Non é por outra cousa máis que por cuestións do que estamos a falar. No, no, é por recursos limitados, porque se non se por min fora, bueno, eu iba cunha banda a todos lados, pero claro, de momento non é viable. Oxalá algún día sí que se poida, pero de momento, bueno, que íbamos facer? De momento, é como ten que ser, de momento sei que igual non se poden Sí, contar cousas, pero de cara a directos. Hai algo por aí que che gustaría ou como se anda traballando neso? Co complicado que é, como estamos falando, de poder sí, moverse. é complicado. Estamos aí, de momento non hai ningunha data que poida nin revelar nin decir, solo adiantar que este verán vou estar en Galicia e que vou intentar facer o máximo que se poida. Entón espero que nos vexamos as caras. O sea que Eso 100%. neste momento, se hai algún programador, algunha persona que queira, entra a túas Desde redes logo. sociales, un mensajito directo, e Aldara vende por aquí, e antes de que acabe de escribir, xa estás Así ti mismo. viaxando, non? Así mismo. Todos os que queiran contar comigo, eu vou estar alá, e se xusto non estou, collo un avión. Móveste non Eu pasa ahora nada. mismo teño moitísimas ganas. Claro, no, teño moitísimas ganas de facer directos, xusto entre este ano e o seguinte espero tamén ter moitas máis cousas, e poder presentar o EP como Dios manda, e disfrutar deso. Claro, Así que, quen queira contar comigo, aquí estou. porque eso falábamos de que o que todo artista quere é ter un traballiño, un EP, un disco xa aí ben feitiño, co seu packaging guai, a súa cousa como ten que ser, e lóxicamente o seguinte paso é o directo, que ao final sabendo que é Claro, complicado ser rico, sabendo que é complicado gañarse a vida ca música, sabendo que é complicado simplemente chegar a fin de mes facendo música, pois o que un quere polo menos é que de vez en cando poder estar un riba dun escenario e ver o feedback do claro. público cara a cara. Tal cual, tal cual. Sí, sí, non, de feito, de momento, sempre que fan esta pregunta de é mellor directos ou estudio, eu respondo estudio, pero porque é o que máis fago, porque non teño a oportunidade de facer uns grandes directos. Se algún día eso cambia, igual a miña resposta tamén. Pero claro, de momento non teño a oportunidade, entón ojalá poderlo facer pronto. Claro que sí. Que sí que vou facendo cousas, tampouco me vou queixar, de todo o que estou facendo o verán pasado foi moi bo, cantei en moitísimos sitios e moitísimas veces, pero
agora o que me gustaría é enfocalo máis ao meu proxecto, non tanto facer covers ca guitarra, senón facendo algo máis relacionado co que estou promocionando, e a ver se por aí tamén encontramos un lugar. Home, Claro que sí. falábamos tamén deso, pero facer covers está guai, que si sabes que o público pode reaccionar mellor, porque a xente, aínda que non sepa Claro, quen eres, vai cantar contigo, claro. pero lo que mola é que ti de Xa, repente te poñas en riba dun escenario, cantes sempre e a xente este cantando contigo e claro. iso é bonito e, joder, aquí todo o mundo o fala e algún xa con certo peso na industria como Mondra ou demais que pasaron por aquí Sí, comentaban o mismo. Non che dá cartos que a xente cante contigo, porque o feito de que canten non é algo que che dé cartos. Pero, hostia, fai que teña sentido que ti dediques o teu tempo a sí, isto. sí, é o que ten sentido. Ver que hai alguén que lle gusta o que estás facendo e que se sabe as túas cancións é porque as escoita, pois que é o meu soño, sabes? Que máis vou pedir? A Mm. partir de aí, para iso traballamos. Mira, por ir rematando xa a conversa, falábamos un pouco das colabos xa que están feitas e demais. Falábamos non de que ti queres facer colabos porque haxa unha forma de traballar común ou haxa unha relación ou haxa algo que máis alá de números e demais. Cumprindo todos estes requisitos, cumprindo estas cousiñas de como che gusta a ti colaborar, con quen te molaría poder colaborar nun futuro? Pois agora mismo diríache, creo que xa che dixen no seu momento Daniela Garsal que me encanta, Mm. sigue aí pendiente. Ahora mismo, xente que me mola o que está facendo, Elegido, encántame o que está facendo, e Xosé Maceda tamén, moito. Pois, Así que quedome con estes tres. oye, a mí sería guapo. Espero que a próxima vez polo menos haxa un nome que podamos descartar xa, que non haxa unha terceira repetición, por favor, que se puidese dar. No, eu espero que sí, estamos aí. Que molaría e sobre todo o que colabores o que veña, que siga como ata agora, que te encha por dentro e que máis alá de como funcione ou de como sexa que digas, hostia, estiven no estudio ou estiven facendo con eles, facendo de estudio. Outra colabo con Xan, pero cara a cara tamén que se poida Xa, traballar eso tamén sería mellor, superguai. estaría guai tamén aí facer Sí, e con, bueno, con Xan e con Yuli que eu teño que escribir algún día a Yuli para que veña por aquí porque o de Yuli non é ni medio normal o que está xa, facendo ese home que falamos de Novelouro, falamos de Xosé Maceda, falamos de Xian, falamos de non sei que e é curioso como hai un denominador moi común entre eles como é Yuli sí, que falábamos desto tamén de outra vez sí, a figura da produción a figura de quen sí, está aí nesa parte que non vemos que non sabemos del moitas veces, que por moito que os poñades nos créditos como fas tío, como fan eles, é como que, si, no, Novelouro xa, Novelouro canta, pero quen claro, axudou pero hai unha parte a que eso fundamental, este sí, aí? de feito, no meu EP, o sea, está casi todo producido por Wakes e iso ten moito sentido tamén. O sea, ao final, que me estea acompañando neste proceso e que todo vaia da man, ten moito sentido a nivel sonoro e se non fora así, non tería sentido Hmm, tampouco. Entón, encontrar un produtor co que conectes ou producir mismo con esa persoa a ti tamén é a clave. hmm. Entón, claro que lles hai que dar recoñecemento aos produtores, desde logo. Porque isto é así. Os Sí, directos despois son como son pois será mellor ou será peor que o que sona en estudio. Sempre digo que os directos é o que mola, que onde ves como é un artista sí, realmente. Pero se un produtor o fai horrible, o que sona en estudio, olvídate de escuitalo. O sea, eu podo dicir claro, Aldara ten moi claro, boa voz, Aldara escribe moi ben, Aldara non sei que, pero si Wakes o fai como el culo, eu vou escutar e vou dicir claro. gracias Aldara, moi Fal buena canción, pero non la había escuchado. xa, claro, faltache unha parte fundamental, claro que sí, Así que poñelos sí, sí, en valor a Julia Wakes e a todos os produtores que andan por aí. E desde logo. quero que me contes agora, xa por rematar, que estás escuitando agora? Vale, Vólveme a recomendar, daquela me recomendabas, pero vale. que o que agora me dirías que escoitas agora que como imprescindible? Pois ahora mismo estou escoitando moito a Choclock,
que sacou un EP fai un tempo, funo ver en directo e encantoume, o sea, levo todo este 2026 moi viciada a eso, e sigo. Despois, bueno, que da última vez recomendei a Daniela Garsal, parece que teño fijación con ela, pero que acaba de sacar 2 temazos, un con Lorna e outro con Cruz Cafuné. E claro, gustanme todos, entón a mezcla é unha locura. E son os meus temas máis escoitados últimamente. Que máis? Quen anda por aí na miña playlist últimamente? Bueno, Elegido tamén. Vale. Sí. De feito, puxeno en colaboracións, pero precisamente porque estou escoitando moito últimamente. Vale, pois Sí, aí quedome con eses. queda. E unha última pregunta, unha última petición antes de despedirte, porque nesta tempada están pasando varias cousas. Unha que estou falando con uns cuantos galegos que están vivindo en Barcelona, falei con Brendan Ah, Cassidy, por exemplo, que xente que está vivindo aí, e estou, bueno, abrindo un pouco a miña casa máis a proxectos de fora de Galicia que vale. considero que, no, molan moito, que merecen a pena, e porque a mí me gusta a súa música e, como sempre digo, eu fago isto tamén por min, por poder falar con vos, coñecervos e poder acercarme un poquinho máis ao que facedes. Entón, como ti estás nun sello, traballas con esa xente tamén, hai máis xente nese sello traballando, hai máis músicos, hai máis cantantes, hai Sí. máis proxectos. Entón, recoméndame quen podería vir por aquí nesta tempada ou na seguinte, que sexa como, oye, Daniel, tes que falar con esta persona porque a súa música mola moitísimo e ademais vai che dar unha conversa moi guapa. Mm, outro día estiven con unha chica que aínda non coñecía en persoa, que se chama Laia, pasareche despois o perfil, porque creo que solo pon Laia. E vina cantando en directo outro día, pareceume unha locura, ten un proxecto moi guai. Recoméndoche tamén a María Fernández, que tamén está no meu sello, fai pop en castelán, moi guai, ten unha voz super chula. E recoméndoche a Kelly Asaya, Vale. que é un artista que fai afrobeats en catalán. Uh, É super guai, Afrobeats super en guai. catalán. Sí, sí, pero é que ademais ten unha voz super bonita. O sea, Kelly ten un vozarrón. Fixo outro día sold out en Lanao, en Barcelona. Tuven a sorte de estar ali porque me invitou o seu equipo. En directo é unha salvajada. O sea, de feito, os temas en Spotify están moi guais, pero é que hasta mola como crea contido, porque sube moitas cousas dos directos. Entón, aínda que non teñas agora a facilidade de velo dentro de 2 días, porque non sei nin cando fai concertos nin nada, pero por poder ver como é un directo del en redes é unha locura. Que alías Daya, super guai. Pois anoto e inicio cuestións porque Veña. fíome do teu criterio así xa sen escoitar, pero por menos escoitar e a ver se se pode dar algunha delas. Ojalá. Aldara, mil gracias por volver por aquí. Alégrame moito verte como te vexo, notarte como te noto falando da túa carreira, con esa alegría, con ese sorriso falando do EP, e iso é o máis importante. Non te vou a desexar sorte porque a sorte ao final hai sorte e hai que traballar e moitos factores que influyen en todo eso, así que simplemente desexar que cando nos volvamos a ver por aquí sexa con nova música ou simplemente pois que digas sigo disfrutando co que fago e iso será importante e oxalá que algunha desas datas que poidas dar por aquí por Galicia eu poida ir a verte. Oxalá. Invitadísimo estás. Moitísimas gracias, Daniel. É un placer sempre estar aquí, sempre se me pasa o tempo rapidísimo. Así que eu encantada. Vémonos na próxima. Mira, díxente unha hora É unha aproximada, hora, é non? unha hora, estou moi Fantástico. contento porque sabe todo o mundo que eu o de cumplir horas non o levo. Publiquei fai pouco, salió a mediados de abril con Maneiro, co ex cantante de Herederos da Cruz, dixenlle, falamos sobre media hora, tal. Bueno, ao final foi unha hora e pico, que sei, non pasa nada, ele estaba cómodo e non houve que Xa, secuestralo. Pero estou contento que dixen unha hora e aquí estamos con esta conversa dunha moi hora ben, e cumprindo. simplemente, se alguén, como digo sempre, chegou aquí por ti, que veña a raíz do teu EP, agradecerlle que viñeran por aquí, espero que lles gustase a conversa. Hai
265, bueno, 64 conversas publicadas, unha é contigo. Na canle, lóxicamente, non se teñen que ver todas porque son moitas horas, moitas horas, pero como sempre pido, por favor, mirade, o radar con tal, o radar con non sei quen. Ide a plataforma que queirades, a Tidal, Spotify, a onde sexa, a YouTube, buscade música desa xente, escoitade, porque estou seguro que desos proxectos máis de un vos vai encantar. E con eso a miña labor estará Seguro. máis que satisfeita. Así que, dito isto, vémonos na próxima conversa, vémonos nun mes de maio, xente, que non quero dicir nada, pero todavía, porque ainda están sen gravar, entón non vaya a ser que se gafen, pero vaya mes de maio, vaya mes de junio, vaya a vir, e vaya medio mes de julio, se todo vai ben, que remataremos tempada aí, vaya a vir por diante. Así que, xente, vémonos na próxima conversa, pero sobre todo vémonos onde haxa música en directo, e se esa música é a de Aldara, pois que máis podemos pedir? Ata a próxima, xente. Chao, chao. Chao, chao, gracias.